Como ven, sabe, con vosté, acaban de publicarse os datos de débeda do noso país do segundo trimestre por parte do Banco de España. E como supoño que conhece, señor Feijóo, vostede gañou un título, é o presidente dos 10.000 millóns de euros. Esta é a herdanza que vostede nos vai a deixar e vai a ser a herdanza que non vamos a ser quenda de pagar. Vostede, que é o presidente da austeridade, vostede, que é o presidente que non gasta por enriba do que ten, vostede, que é o presidente que axustou as contas públicas, ese mesmo presidente foi que, en tan só 5 anos no quinquenio Feijóo, de contraer unha débeda por enriba dos 10.000 millóns de euros. Unha débeda que nos sitúa por enriba do 17% do PIB, señor Feijóo. Pero, ademais, o máis grave, señor Feijóo, é que en tan só 5 anos vostede é responsable, como presidente da Xunta de Galicia, de endebedarnos en 6.000 millóns de euros. No acumulado histórico do noso país, nos 27 anos da autonomía, 4 presidentes no acumulado chegaron a acabar unha débeda de 3.900 millóns de euros. En 27 anos, vostede, en 5 anos, acabou unha débeda de 6.000 millóns de euros. ¿Sabe canto é eso, señor Feijóo? 1 billón de pesetas, señor Feijóo. En 60 meses de goberno, vostede endebeda o noso país en nada máis e nada menos que 1 billón de pesetas. Vostede nega, por exemplo, por un exemplo, a construcción do dique flotante á comarca de Ferrolterra. ¿Sabe cantos diques flotantes podería ter vostede construído con esta débeda? 50 diques flotantes, señor Feijóo. 50 diques flotantes. E o máis grave, señor Feijóo, é que nos preguntamos para que se endebedou vostede. ¿Para qué se endebedó? Porque o único certo, señor Feijóo, é que vostede ten razón cando nos contesta todos os días na sesión de control que vostede paga as nóminas e paga aos proveedores. Eso é certo, pero o único certo é que vostede se está a endebedar para pagar gasto corrente. E, señor Feijóo, ao señor Puig, que está moi nervioso e que lle gusta moito a Escola de Chicago, na Escola de Chicago e cos seus idearios neoliberais, vostede na empresa privada estaría despedido, señor Feijóo, auténticamente despedido, porque si hai un pecado capital na boa xestión é justamente endebedarse para pagar gasto corrente, señor Feijóo. E isto é o que vostede está a facer. Nos gustaría saber, señor Feijóo, tamén, por que vostede, no primeiro trimestre deste exercicio, acabou o nivel máximo de endebedamento previsto no orzamento para este ano da Xunta de Galicia. Exactamente, endebedouse en 897 millóns de euros. Gustaríanos saber para que, señor Feijóo, porque nesa viaxe, na mentras, os galegos e as galegas estamos a pagar intereses. Señor Feijóo, para que se endebeda vostede? Deixe de facerlle favores á grande banca. Deixe de comprometer o noso país.